que ensayar moito para facelo así ben. Pois imos rematar cos nenos e nenas de infantil. Os veteranos desta etapa son os de 5 anos, que nos van dar uns consellos moi útiles para estas datas. Unhas datas nas que o consumismo se dispara perxudicando aínda máis ao noso planeta. Prestade moita atención ao que nos van cantar ao que nos contan e cantan estes rapaces e rapazas tan sabios. Con todos vos, infantil de 5 anos, cantando Imos todos que xa chega o Nadal. Un forte aplauso.